con esta concentración que facemos hoxe, sendo o día onde presentamos as alegacións contra os expedentes sancionadores que por parte da Delegación do Goberno en Galiza abriuse contra a CIGA, contra 20 persoas da CIGA, por participar e convocar as concentracións que durante o 23 e 28 de abril convocamos para reclamar protección á clase traballadora galega naqueles meses da pandemia, naqueles meses onde a falla de medidas de seguridade poñía en risco a saúde dos traballadores e das traballadoras, onde as medidas sociais e económicas aprobadas polo goberno español e polo goberno galego eran, como estamos a ver, o antecedente de políticas erráticas e injustas, e queremos denunciar como se ten utilizado o estado de alarma como un auténtico estado de excepción, como se utiliza a lei Mordaza, que no canto de estar derogada aplícase duramente, como estamos a ver, con estes expedientes sancionadores, o dereito fundamental a concentrarse, a reunirse, e os dereitos e liberdades públicas non estaban suspendidas. Por lo tanto, parecenos que é unha aberración. Entendemos que preténdese intimidar ante o que é evidente que é a crise social e económica que temos en Galiza e, por lo tanto, a mobilización social que pode haber en torno a precisamente a resposta a esa situación e a reclamación de políticas alternativas que protexan a clase traballadora, protexan o emprego e garantan a protección social.